Vai ver que negócio muito bonito. Participación nesta concentración e posterior manifestación. Chegamos aquí hoxe porque xa levábamos meses, creo que os saibades, que non xurdiu isto dun día para outro. Aparte que moitos veciños e veciñas dirixíronse á asociación queixándose da problemática que existía para desplazarse ante o Hospital Álvaro Cunqueiro desde Teis, porque agora o hospital que temos de referencia é o Álvaro Cunqueiro e obviamente a distancia que hai é moi superior a que antes tiñamos para ir á residencia, e polo tanto entendemos que é unha demanda xusta que Teis conte cunha liña ou que pase ou que parta de aquí cara ao Hospital Álvaro Cunqueiro, e que cubra tamén todos os días, non só os días laborables, sino tamén os sábados, domingos e festivos, porque a oferta actual tamén está limitada bastante aos finales de semana e aos sábados. Entón, nos anos diriximos ao Concello de Vigo por escrito, tanto solicitando, fai meses, unha entrevista coa Concellera de Transporte, como tamén facéndolle un escrito trasladándolle o que nos facían de chegar moitos veciños e veciñas sobre as deficiencias do transporte Hospital Álvaro Cunqueiro, que xa leva funcionando un ano ou algo máis. Polo tanto, isto non acaba hoxe aquí. Vamos, estaba comentando agora con o presidente, vamos a agardar 15 días. Se vos parece ben, se de aquí a 15 días, o martes de aquí a 15 días, non houbera resposta favorable por parte do Concello, temos que voltar a sair. Hoxe foi un logro importante, houve unha participación moi digna, moi importante de veciños e veciñas. Podemos ser moitos máis, pero a participación de hoxe estivo ben para ser a primeira. Isto, se queremos conseguir un transporte digno desde Teis ao hospital, hai que seguir movilizándose. Entón, pídovos que estedes atento a que anunciemos unha nova movilización con seguridade, se non hai resposta, reitero, o martes vindeiro ou dentro de 15 días, outro martes aquí a mesma hora, a 7 da tarde, e faríamos tamén o mesmo percorrido que acabamos de facer hoxe. Ao mesmo tempo, é tamén moi importante que colaboredes na recollida de signaturas. Antes aquí tiñamos uns pregos, hai máis a vosa disposición, podedes recollelos aquí hoxe ou se non no local da asociación todas as tardes de 5 a 8 da tarde. E esa campaña tamén é moi importante, temos que continuar coas dúas accións, coa movilización e coa recollida de signaturas. Entón, quedamos niso, dentro de 15 días unha nova movilización, se por parte do Concello non se nos chama ou hai un anuncio, o mellor non hai nada, pero iso non quere dicer que non vayamos a conseguir nada, sino será cuestión de seguir insistindo e que nas vindeiras movilizacións se seamos máis veciños e veciñas. O boca a boca é importantísimo, aparte de que podamos poñer cartéis ou sair co coche coa megafonía, é moi importante boca a boca. Cada un de vos no seu entorno que comente onde estive na movilización, pero dentro de 15 días, se non hai resposta, volvemos a sair. É moi importante ser o dobre, non é indiferente o número de veciños e de veciñas que saiamos. Hoxe estivo moi ben, reitero, para nós estamos satisfeitos, porque ás veces a xente reclama, pero logo non se mobiliza. Entón, as cousas se conquistan loitando, pero tamén en número. Entón, é moi importante estar na rúa. Entón, non queremos prolongarnos máis, porque xa levamos aquí bastante tempo, está anoitecendo. Darvos as grazas a todos e a todas de novo, e isto continúa. Vale, grazas. ¡En protesta! ¡Cando no hay respuesta! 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 ¡En protesta!
dos.